O Pleno Extraordinario da Pobra aprobou a conta xeral de 2024 cun saldo positivo nas finanzas. A votación final foi de 7 a favor e 5 abstencións, tras un debate sobre os gastos correntes e a execución das inversións. No día de hoxe tivo lugar o Pleno Extraordinario no Concello da Pobra do Caramiñal, centrado na aprobación da conta xeral do exercicio 2024. Unha sesión marcada por debates entre os membros da corporación e que rematou cun resultado positivo para as finanzas municipais, a pesar das diferenzas políticas. O pleno comezou cunha intervención do concelleiro de Facenda, que destacou os datos positivos da conta xeral, correspondentes con 4 puntos principais. Que o resultado presupuestario foi positivo en 126.000 euros, o remanente de tesorería está en preto d'1 millón de euros, máis concretamente cerca de 920.000 euros, o aforro neto está en 357.000 positivo, o límite legal é directamente que sea positivo en cero, polo tanto estamos nese aspecto bastante por enriba, e depois o nivel de endevedamento ahora mismo sitúase no 38,4%, o sea que este ano, lóxicamente, na liquidación deste ano baixará. Isto estamos falando do ano 24, o que supón unha baixada respecto do ano 23, que estaba no 46,76. Polo tanto, seguimos amortizando crédito sin ningún tipo de problema. O debate continuou coa intervención da concelleira do PSOE e a do BNG, quenes defenderon e destacaron a aposta polo benestar social e os servizos básicos para a veciñanza, asegurando que, a pesar de ser un concello pequeno, están facendo fronte aos retos dun modo moi positivo. Tamén destacar xa non só os resultados económicos que decía o concelleiro de Facenda, senón que isto reflexa que somos un concello, unha vila pequena, pero que temos moitos servizos e por suposto, menos débeda. Non faltaron as críticas, especialmente do Partido Popular. O seu portavoz puxo o foco no incremento dos gastos correntes e de persoal, sinalando que a xestión actual é a máis cara da comarca por habitante. Creo que tamén se olvidan ustedes que tienen un gran descontrol en las partidas de gastos, con un crecimiento en los gastos corrientes de cerca de un 30%, con un crecimiento en los gastos de personal y lo que nos convierte en el concello de toda nuestra comarca, pero gestionado económicamente en los últimos años. Si además eso le sumamos que realmente en la partida más importante o la que más le atañe a los vecinos, que es quizás en la de inversiones reales, son solo ustedes capaces de ejecutar el 39%, pues creo que es un fiel reflejo de su forma de gestionar. Estamos de acuerdo y sobre todo, es decir, no de acuerdo, sino que realmente en la forma de contabilizar y de registrar todos los movimientos, pero no estamos de acuerdo realmente en la gestión del gasto. O concelleiro de Facenda respondeu, subliñando que non todos os concellos se executan as súas inversións no prazo previsto e asegurando que se están mellorando os procesos de contratación e licitación para aumentar a execución das obras en vindeiros anos. Ainda que tamén lle digo que ningún concello executa en inversión ao 100% porque moitas veñen cofinanciadas ou están pendientes de outros parámetros ou de outras administracións pois que a veces impiden poder executalo no ano. Poñolle un exemplo, é dicir, usted cando aproba, por exemplo, o POS adicional do ano 24 apróbase en setembro, é dicir, van contabilizadas no ano 25 esas obras no presuposto do 25, pero entre permisos e entre outras cousas que xa non son tanto do Concello, sino que dependen de outras administracións, pois a veces a execución no propio ano pois é un pouquiño máis complicada. De todas formas, agora estánse licitando, digamos, actuacións a bo ritmo. Finalmente, tras unha votación dividida, a conta xeral foi aprobada por 7 votos a favor e 5 abstencións. O pleno concluíu cunha felicitación por parte de todos os membros á cidadanía e aos compañeros de corporación, desexando un feliz Nadal e un próspero 2026.